Os equipos da primeira futgal viviron xornadas positivas. O Abanqueiro conseguiu a vitoria por 3-2 contra o Valiño e o Unión cun 6-1 ante o Unión Dena. O Esteirana, en cambio, non puido contra o Cacheiras e caeu por 2-0. Este fin de semana os equipos barbanzans disputaron partidos moi intensos. O Abanqueiro e o Valiño xogaron un encontro moi equilibrado, no que o Abanqueiro conseguía adiantarse no minuto 24, pero o Valiño igualou rapidamente e pechou a primeira metade cun 1-2. Na segunda metade, o Abanqueiro logrou dar a volta ao marcador, deixando o resultado final en 3-2. Así, o Abanqueiro ocupa agora a 14ª posición con 18 puntos, mentres que o Valiño permanece na zona de descenso, na 16ª posición con 12 puntos. O Unión logrou unha vitoria contundente por 6-1 fronte ao Unión Dena. Na primeira metade, os rianxeiros xa se impuxeron, adiantándose no minuto 26 e pechando o primeiro tempo con 2-0. Na segunda metade, os de Rianxo non deixaron opcións aos rivais, sumando gol tras gol até chegar ao 6-1 final. O Unión Dena só puido marcar un gol nos últimos minutos. Así, o Unión mantén o seu posto no top 3 con 42 puntos. E no grupo 2, a Esteirana non correu a mesma sorte e caeu por 2-0 contra o Cacheiras. A pesar dos seus esforzos, os barbanzans non lograron frear aos oponentes, que xa se adiantarían no marcador nos primeiros 15 minutos do partido. Tras o descanso, ambos os equipos volveron coas forzas recargadas, pero no minuto 80 o Cacheiras marcaría o tanto que os levaría a pechar o marcador nun 2-0. Con isto, o Esteirana segue na zona de perigo nesta liga, no último posto.